Pero no hay que saber hacer, que no es bueno, porque si no puedes jorobar la espalda más de lo que quieres. Entonces, pues eso, bueno. Ben, moitísimas gracias por estar aquí e contribuir a estes martes das artes que, como saben, puntualmente, aínda en Semana Santa, pese que Semana Santa é o momento en que a xente se vai, pois seguir cos nosos ciclos vinculados ao que significan as artes. Neste caso, o mundo da arqueoloxía, e dentro da arqueoloxía, que eu digo, tanto a arqueoloxía como a museoloxía son propios de un país moi maduro. Escavar nun xacemento, coidalo puntualmente, os artefactos que se topan ali, a que museos, xa é o vínculo de arqueoloxía con museo, e iso é para países moi maduros, no? Que ainda non contemplan que o feito mínimo, precisamente para manter os sitios arqueolóxicos, é precisamente coidalos e deforestalos. A invasión de eucaliptos é terrible para ese patrimonio. Ben, pois en esta ocasión o ciclo que se ven desarrollando é sobre arqueoloxía municipal e dentro dela o que significa a protección, a xestión moi burocrática e, por suposto, a investigación. Eu esta arqueoloxía municipal que si entendo necesaria, xa incluso para un país hasta do terceiro mundo, como pode ser o noso caso, así entre comillas, porque é unha arqueoloxía forense de intervención rápida en áreas que están sometidas a especulación, a urbanismo, a trazamento de rúas, solares e todo o demais. E entón, aí sí que é necesario para coñecer o orixen, para coñecer a historia e a intervención do arqueólogo municipal. E o último, dos penúltimos martes das artes dentro deste ciclo de arqueoloxía municipal foi Marco Antonio Rivas, o arqueólogo municipal da Coruña, o que se centrou na área periurbana, en este caso do Castro de Elviña, un xacemento que está sometido un pouco a todo, non? A universidade, zona residencial, os casalcarri que hai por ali. Para min a falta de planificación, se un vai a Montpellier, por exemplo, ve aquela urbanización, a zona industrial, a zona universitaria, e que diferencias hai dentro deste suposto mundo noso, as diferencias que coidan nun sitio e que coidan noutro. Bueno, aquí noso amigo Marco Antonio Rivas centrouse no Castro de Elviña, fixémoslle preguntas sobre o hipotético Migvé. Hai teorías moi contradictorias, concretamente o noso compañeiro Xosé María Bello está moi en contra deso, pero bueno, a arqueoloxía é sempre a memoria de algo inacabado. E claro, por eso os museos teñen que ter a disposición do arqueólogo a documentación do pasado, a documentación do presente, para interaccionar unha cousa con outra. Ben, pois hoxe quen nos acompaña aquí é Xosé María Eguileta Franco, que é un historiador e persoa moi querida nesta academia, para máis INRI, e iso importa moito no currículum, vinculado a Ourense. É unha zona e unha etapa moi importante na arqueoloxía galega, non? El formase na Universidade de Santiago en Historia e concretamente na especialidade de Prehistoria e Arqueoloxía, e vai a facer incluso a súa tesis de grado con un académico que era Acuña Castroviejo, non? E vai se centrar sobre a cuestión megalítica, que é o seu tema de orixe, nunha zona analizando o seu contexto, os artefactos, o enxoival, as xoias, os artefactos que aparecen aí, quizá para o prehistórico podían ser xoias, na zona da Limia e na zona do Miño Medio, non? E vai seguir precisamente con este tema do megalitismo xa levado a Galicia, actuando no que vai ser o seu leitmotiv, que é a Limia, a Baixa Limia, non? Estudando un tempo todo o panorama do megalitismo en Galicia. E aí será o meu compañeiro, director de tes, Antonio Rodríguez, que é compañeiro meu e bo amigo de sempre, persona tamén singular, non? Ben, é
arqueólogo pioneiro nesto da arqueoloxía municipal, con canto implica, e concretamente nunha cidade moi fundamentada a nivel do que é arqueoloxía. Un alumno de Cerro Cousela, colaborador, incluso co Xocas, veño a esta cidade da mans de Chamoso Lamas, que estaban da mesma liña, podíamos dicir, de un galeguismo tirando máis a dereita. Conozco moi ben aquelas inquedanzas de formar un museo e protexer os xacementos arqueolóxicos, non perdelos nunca de vista. E Eguileta vai ser, pois, o arqueólogo municipal da cidade das Burgas, e aí hai que dicir Xosé Manuel Casabella, que Casabella atuou ali nas Burgas, non? Pero tamén atuou un arquitecto, un escultor, Acisclo Marzano, non? Poñendo de releve a Calpurnia Ivana e Bosso, que eu conozco dende pequeniño, non olvides, Eguileta, que servidor foi o que lle dixo ali ao conxerxe ao Manolo, que aquela roda que tiñen exposta, que era a roda de Catoiro carbonizada, tiña un RM, e o carbono 14 diu 1800 antes de Cristo, non? E de un alumno, pois aquele alumno que estaba no Instituto de Ourense e iba a colaborar ali, levado por Perianes e Augusto, que eran comunistas, e así meteron esas ideas tamén na cabeza, non? Bueno, pois Eguileta ten unha vida moi extensa, vinculado no seu momento a Fundación Vicente Risco, que estos son palabras maiores, profesor na Universidade de Vigo no campus de Compostela, vinculado a grupos de estudio tanto da Universidade de Santiago como Felipe Criado e outras personas, como da Universidade de Vigo, unha persona moi significativa desta academia da que é numerario. El diu o seu discurso que lle contestei eu no Paraninfo de Ourense, de tantos recordos para mí, precisamente sobre o tema que nos trae aquí. Bueno, Eguileta, Egui, como te chamamos nós, muchísimas gracias e benvido. Gracias. Ben, bueno, antes... Estou un pouco afónico, espero a ver se saco un pouco de voz. Moi boa tarde. Antes de seguir co ciclo, por suposto, lle quedar as gracias a Felipe. Como ben, quere moito os seus compañeiros da academia. Ele é académico de número, ele é secretario da academia, é un auténtico polígrafo, diría arqueólogo, pero un polígrafo porque o trata prácticamente todos os temas. Entón, é obrigado a darlle as gracias e sin falar máis dele, porque seguramente, sendo da Coruña, coñece moito mellor que a min a súa obra constante polo patrimonio. Bueno, eu tamén quero reiterar o agradecemento un día como hoxe, un martes que precede a Semana Santa, que estén vostedes aquí, que sepades todos que para mí sodes moi valiosos por esa xesta, non? E xa sin demora vamos a empezar co tema da arqueoloxía municipal. Vamos a ver, estamos acostumados, eu penso, dende hai tempo que os arqueólogos habitan, viven, traballan por museos, por centros de investigación, dan clase nas universidades, pero nos concellos, arqueólogos municipais, na Xunta, eso é foi unha novidade. Ahora eu xa levo, para que se faga unha idea, casi 30 anos traballando como arqueólogo municipal, pero todavía é bastante novidade o feito de que cando pasean pola Coruña, por Ourense, por Santiago, atopen arqueólogos traballando en solares, arqueólogos empresarios, arqueoloxía S.A., arqueoloxía S.L., es decir, que están en empresa e logo que tengo contrapunto, a contrapartida precisamente na administración en Galicia. O sea, hai arqueólogos de xestión, entre comillas, logo isto vamos matizar todo. Na Xunta de Galicia hai un arqueólogo na Diputación de Pontevedra e logo hai arqueólogos nas sete cidades galegas. Eu empecé con este ciclo de 4 porque tampouco quería ponerme a acaparar martes, porque están moi solicitados por todas as seccións da academia, e estas parece un bo inicio para un primeiro contacto. Hai nos tamén en vilas, por exemplo en Noia, hai en Narón,
en Celanova, en Rivadavia, o sea que é un mundo que se está estendendo, que se nos está multiplicando. E cal é a nosa base de actuación? Pois é basicamente, digamos que a arqueoloxía municipal nace fundamentalmente da planificación urbanística, dos plans xerais. Cando se elabora un plan xeral en calquera concello, cando se elabora un plan especial para proteger, por exemplo, un casco histórico, é preciso facer unha reserva de solos arqueolóxicos, facer unha prospección, catalogarse cementos. Aí é onde actúa o arqueólogo municipal. Como poden ver estas fotos que lle traigo todas de Ourense, outro día mismo de Coruña, se vamos a ver de Ourense, digamos que a ordenación do territorio, a planificación territorial non é algo noso, é algo moi antigo, xa desde as primeiras comunidades. As primeiras comunidades ordenan perfectamente os seus espacios. Aí teñen, por exemplo, un lugar habitacional, o Castro de Castromao, unhas zonas viarias e de reserva viaria que les cuidaban que non se entrometeran, digamos, construccións ni nada, que teñen esta fermosa fotografía antigua da vía 18 de Antonino, unha vía Flavia, os codos de Larouco, como van ganando a pendiente, como van burlando a pendiente para cometer unha das pontes mellor conservadas hoxe de Galicia, que é a ponte do río Vivei. Temos zonas de extracción de recursos, e aquí temos as nosas pequenas médulas galegas. Estes son as borreas de Caldesiños en Viana do Bolo, e ven este aspecto moi similar ao mesmo sistema Ruinamontium e todo isto que as médulas do Bierzo, ou zonas sagradas, zonas rituais, zonas de enterramento como este maravilloso túmulo megalítico da Baixa Línea, que é a Mota Grande de Berea. Pero hai algo distinto a esta ordenación do territorio que vemos ao longo dos séculos. Na nosa época, isto completase, digamos que a novedade vai ser a protección do patrimonio cultural e entre eles o patrimonio arqueolóxico. Vamos citar unhas pequenas, procurarei pasar rápido, pero teño que facelo por algo de legislación, como por exemplo a lei, a fin e ao cabo, non é máis que regularizar un costume. Nos vémonos como aburridos libros acumulados dos despachos dos abogados, se teñen que manexalos, pero as leis son dictadas precisamente para racionalizar e para regular costumes que están en uso xa por casi un dereito consuetudinario previo, ¿no? Entonces, neste caso, por exemplo, a Lei de Patrimonio Histórico Español fai do patrimonio arqueolóxico, como de todos os benos culturales, un ben público. Eso fai que obliga a protección e o coloca en pé de igualdade con outros elementos, é dicir, con outras normativas, pois imagínense, edificación, de alturas, de habitabilidade, medioambientais, o sea que está en pé de igualdade con calquera outra legislación que poda conter un plan xeral de un municipio. E aí é onde entra o arqueólogo municipal. E vamos pasar, como decía, moi deprisa pola lei de patrimonio de 2016, que ten a súa orixe nunha excelente lei, a Lei de Patrimonio Histórico Español de 1976, que é a nai de todas estas leis autonómicas. Si se fixan, si as comparan, as definicións, os conceptos, as proteccións son prácticamente idénticas. Que pasa? Que despois cada comunidade autónoma as vai adaptando a súa realidade cultural. Vamos a ver uns puntos esenciais. Primeiro, as competencias. De quen é a competencia do patrimonio histórico español? Bueno, non lle descubre nada se digo que estamos dende a transición, digamos, nun sistema democrático que creou o Estado das Autonomías. Entón, precisamente, primeiro na Constitución, a nivel xenérico, e logo no Estatuto de Autonomía de Galicia, do ano 81, se transfiren en exclusividade a competencia en todo o patrimonio cultural á comunidade autónoma.
É dicir, no noso caso, da Xunta de Galicia. Se alguén está interesado, tanto as transferencias como a recepción das competencias están en decretos do ano 82. Outra cousa, definición. Estes temas son moi importantes. Non me gusta poñer a definición, sino máis comentada, non? O que ven decir esta lei, a de Patrimonio Cultural de Galicia, o mismo prácticamente que o de Patrimonio Histórico Español, e que o patrimonio arqueolóxico son aqueles bens mobles, é dicir, eses cacharros, puntas de flecha, esas pezas que atopamos os arqueólogos, son tamén bens inmobles, é dicir, calquera tipo de construcción que poden ser investigadas coa metodoloxía arqueolóxica. Moi importante, foran descobertas ou non, estén donde estén, na plataforma continental, incluso en aguas territoriales, o que lle dá esa protección a priori, que vai ser importante para outra cousa que comentaremos. Pero, ademais, decimos que as leis non son mortas, senón que avanzan coa sociedade e avanzan cos propios coñecementos, neste caso da arqueoloxía, que incluye a Lei de Patrimonio, xa de Patrimonio Histórico Español que recolla de Galicia, que son tamén elementos arqueolóxicos, os restos palinolóxicos e os restos xeolóxicos que teñen que ver coa historia humana. É dicir, eu aquí lle poño un grau de polen. Bueno, pois un sedimento que conteña pólenos do Holoceno, por exemplo, ou ese acaba sendo protegido porque nos vai falar dos ecosistemas, dos ambientes que vivían aquelas xentes. Imagínanse que este polen o topamos nun xacemento que non coñecemos moi ben e de unha planta cultivada. Nos está falando que estamos ante unha comunidade con economía agraria, ou elementos, como decíamos, xeolóxicos. Isto é unha canteira de Siles, non recordo se a tomei de Cataluña, da Cordillera Cantábrica, pero bueno, é igual, é dicir, zonas de aprovisionamento para as primeiras industrias líticas. O conxunto histórico, o feito, pero imaginen ustedes o que eso significou, que a partir dos anos 70, cando empezan a teorizar as cartas de restauro, as reunións de arquitectos, precisamente con arquitectos que empezan a traballar estes asuntos das edificacións históricas, se definen os cascos históricos como unha unidade de asentamento que se vai modificando co tempo e que forma unha unidade coherente. Entón, se protexen sempre con os plans especiais que obligan eses plans especiais a zonificar e a redactar tamén, o sea, a redactar normativas arqueolóxicas e a zonificarlas arqueolóxicamente. Moi importante tamén, vamos a ver, a capacidade de ordenar excavacións. É dicir, hoxe a administración competente pode ordenar unha excavación arqueolóxica onde presuma que hai restos arqueolóxicos, sin necesidade de normativas previas, plan especiales, simplemente con presunción. Vou contar un caso que me pasou con Elvira. Un tema, estaba nunha zona e iban a repoboar nun concello de Ourense e ali aparecía un topónimo que se chamaba Cibidá. Ninguén, non estaba catalogado como castro, non estaba catalogado. Miramos na primeira fotografía, pasoume a información, mirei na fotografía aérea, nada. Fun buscar outras fotografías máis antiguas, estos son o dos vuelos interministeriales que por a súa claridade, súa digamos, boa calidade, sustituyen precisamente os vuelos americanos, que son bastante borrosos. E miren como empeza a aparecer por aí a croa de un castro, pero algo mellor fun ao LIDAR. O LIDAR é un sistema, unha xoia que temos os en Galicia, que o escaneo do terreno coa densidade de 1 metro, coa precisión de 1 metro cuadrado. Cada metro cuadrado, imagínense, está escaneado e ten o seu X, Y e Z, as 3 dimensións. O sea, pode situar no espacio volumétricamente relevos e sacar curvas de nivel hasta de 10 centímetros. Teño probado. Bueno, pois con ese LIDAR, aí o teñen, xenerei un relevo, además é gratuito, hai programas, Frugovíder e tal, que son gratuitos, e aí empeza a manifestarse o castro.
primeiro dende o aire e logo fixen unha volta 3D, aí o teñen. E bueno, logo xa para terminar coa legislación, outra das esenciais das leyes de patrimonio que nos definen os patrimonios culturais que temos. Aí os teñen: patrimonio artístico, arquitectónico, etnolóxico, arqueolóxico, industrial. Pensen que hai pouco andamos a patadas coas fábricas vellas, agora se están empezando a catalogar. Patrimonio científico e técnico, todos esos bellos instrumentos que aparecen nos institutos, que aparecen en bellos laboratorios, nas farmacias, todo isto se está empezando a catalogar. E, por suposto, patrimonio documental e bibliográfico. Que ferramentas nos dan as leis para cuidar o patrimonio? E vamos a ver, todos estes elementos que acabo de decir teñen unha banda de protección. Cando se fai un planeamento, teñen unha banda de protección, digamos, un círculo ao redor do propio ben. Por exemplo, temos petos de ánimas, cruceiros, palomares, colmeares, que teñen un radio de 20 metros. As vías culturais, por exemplo, a Vía da Plata, teñen unha zona de protección de 30 metros ao redor. Isto é moi interesante para que vexan como se acometen as proteccións. O patrimonio arquitectónico ten 100 metros e os xacementos arqueolóxicos 200 metros. E que lles trae un plano, isto é o plan básico autonómico, pero bueno, onde aparecen as proteccións, pero teñen a protección do Castro de Oira en Ourense, de 200 metros, a protección dunha iglesia, a protección de 2 viviendas civis, etc. E con estas ferramentas e con normativas empezamos a cocer estas proteccións e intentamos dar despois o salto de investigación. Isto como se traduce en Ourense? Bueno, en Ourense últimamente estamos facendo encaixe de bolillos. Cada informe que facemos é casi unha pequena tesina. Para que se fagan idea, o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia anulou o plan que tiñamos, que era o Plan Xeral de Ordenación Municipal de 2003. Tuvemos que volver a de 1996. Fíxense que planos e arqueoloxía xa o propio planeamento que temos. O que sí, como conservamos os catálogos tamén por mandato das leis, todas esas manchas azuis que ven aí, non sei se as perciben as áreas azuis, esos son todos os xacementos arqueolóxicos. Ahora mesmo temos, bueno, xa comentaremos despois, os xacementos arqueolóxicos, e para os que foron aparecendo despois, para non previstos, temos ese plan básico autonómico que vai dando esas bandas de protección, digamos, a xacementos que non están neses catálogos previos. Bueno, aí teñen un exemplo de catálogo das varias páxinas do catálogo arqueolóxico. Es decir, contamos con 52 xacementos, 5 achados. Un achado, cando non estamos seguros que hacen un xacemento, vai un arqueólogo prospectando e atopa unha pequena concentración de teulas, o sea, de tella romana, atopa un bifat, é dicir, un machado paleolítico, ou atopa unhas puntas de flecha, entón se cataloga como machado. E logo temos tamén referencias que poden ser toponímicas, por exemplo, Castro, Torre, ou poden ser referencias que aparecen en alguna publicación que as pasamos ao plano e se acaban protexendo tamén. Bueno, temos, evidente, non sei se o perciben bastante, a Vía da Plata, que esa liña verde, como temos moitos caminos culturais que tamén están protegidos. O que pasa que tamén se xestionan en función da distinta importancia de tal, e temos que facer informes justificando a posible intervención sobre eles, que non se atúe sobre eles, ou as cautelas de medidas correctoras. E que temos? Temos 2 plans especiais. O plan especial do casco núcleo histórico de Ourense, e que para que se fagan estaría a catedral o máis oscuro e a cautela máis intensa, onde presumimos que aparecen máis restos por estudios previos. Aí, antes de facer unha obra, que logo tocaremos, que normalmente faise unha excavación, logo nesta zona un pouco máis clariña, que son zonas máis perimetrais, fanse sondaxes. Nas amarelas fanse controles arqueolóxicos, é dicir, un arqueólogo sin excavar está mirando se aparece algo. E estas máis clariñas
Estas, os arqueólogos municipais, o Departamento de Arqueoloxía, cando fan obras, non lle pedimos proxecto, pero vámonos a botar un vistazo. E este ten aquí algo parecido, é o plan especial do núcleo de Seisalvo, tamén coa súa vía da plata polo medio. Bueno, e agora empezamos a ver que pintamos os arqueólogos municipais cando sabemos que as competencias exclusivas en patrimonio arqueolóxico son da Xunta de Galicia. Pois ben, eso é totalmente certo, pero tamén outra cousa totalmente certa: as licencias urbanísticas son parte e son competencia exclusiva municipal, e o procedimento arqueolóxico que deriva da obra é parte inseparable da licencia, e aí é onde intervimos nós. Entón, realmente o que estamos facendo é como unha especie de engranaxe de eixo entre o Servicio de Arqueoloxía da Xunta e o noso Departamento de Arqueoloxía. Entón, por exemplo, cando un promotor fai unha obra e ten que intervenir nunha zona arqueolóxica, contrata un arqueólogo que fai un proxecto, ou normalmente nos mandan un proxecto, nos o cautelamos e empeza o proceso. Entra o proxecto, no caso do casco histórico de Ourense. Como funciona o procedimento? Entra o proxecto arqueolóxico, pasa por unha comisión de patrimonio municipal, esa comisión técnica municipal de protección de bens culturais. Aí o xefe de departamento que quen agora lle fala neste momento é o poñente, o que expón o proxecto nesa comisión formada por arqueólogo municipal, arquitecto municipal, arqueólogo da Xunta, arquitecto da Xunta, tres membros de reconocido prestixio en patrimonio, un vocal do Colexio de Arquitectos e un secretario que a súa vez fai de xurídico, non da comisión, porque son ser abogados. Entón entra, pasa por esa comisión, o arqueólogo municipal xa o leva prácticamente que se complete para que pase sin problema con a comisión ou aproba a Xunta, pero unha vez que aproba a Xunta, nós, os arqueólogos municipais, faemos o seguimento, que se adapte ás condicións da aprobación, que se utilice a metodoloxía adecuada, o sea, que este facendo un traballo en condicións. Logo se resolve, o resolve a Xunta, pero nos participamos en todos eses pasos e ademais con certo coñecemento que logo lles comentarei. Como cautelamos? Cando chega un proxecto dun arquitecto, o ver que afecta unha zona arqueolóxica, non nos mandan. E nós, lo digo os arquitectos que estades aquí, somos bastante cuidadosos. Nos miramos, evidentemente, a memoria. Unha vez que miramos ben a memoria e comprendemos a obra que miramos, os planos de planta actual e os reformados. O sea, vemos como se vai modificar o entorno. As seccións actuais e reformadas. O sea, vemos se se vai profundizar máis ou menos do que podan decir as memorias e as cotas reais onde se vai profundizar. Miramos as plantas de cimentación, miramos as plantas de instalacións e logo miramos, por suposto, os orzamentos e medicións, porque se algo se escapa aí non se escapa porque está no presuposto. Entón, a veces aparecen remocións que non aparecen nos planos e que non aparecen nas memorias. O sea que ao final con toda esa información e en función da zona que se faga, pois decimos, señor, ten que facer usted unha excavación ou é o suficiente, porque as remocións son moi básicas, facemos ya un seguimento de oficio sin proxecto, non? Bueno, eu decía que precisamente esta previsión que ten a maiores, que digamos que dá todas as ferramentas para acabar con aquela arqueoloxía de urxencia, aquela que andaban cuevillas, que andaba ferro detrás das máquinas, que andaban removendo e aparecía cerámica. Ahora hai unha previsión, é dicir, cando un actúa nunha zona arqueolóxica o fai sempre con a cautela, e se algo falla é porque non se tramitou ben ou porque a obra pois, non consigo todas as licencias necesarias, pero normalmente debería estar todo bastante controlado, non? E digamos que o azar, neste caso das obras, convírtese en algo totalmente excepcional. A que se reduce ao azar?
pois como yo poño aquí, pois que apareza algo nunha zona non cautelada, nun sitio que non se conocía, que apareza algo nestes sectores de cautelas de baixa intensidade que controlamos nós, sin proxectos arqueolóxicos. Achado casual, por exemplo, nunha zona nova da cidade, que van facer un parking e no medio dos sedimentos cuaternarios aparece un bifaz paleolítico prehistórico. Eso é imprevisible. E eso serían ou obras de forma maior, o sea que reventa unha cañería, a xente se queda sin agua, animamos os arqueólogos municipais xunto cos obreiros para que lle reparen a avería, pero de paso botamos un vistazo ás estratigrafías ou que non queden materiais, que non queden, vamos, que se resistre polo menos un posible achado fortuito, non? Acórdanse daqueles círculos que para a protección de xacementos que nos daba a lei de patrimonio. Bueno, pois algo bo tamén da arqueoloxía municipal, e esos arqueólogos municipais somos moi cuidadosos, nos conhecemos bastante ben o terreno. Entón, cando se fai un plan novo, aquí, por exemplo, isto é un xacemento inventado. Imagina que é un túmulo megalítico e a lei, aplicando o libro, lle colocaría un círculo de 200 metros. Sin embargo, nos asesorando os arqueólogos do equipo que traballa en planeamento, ás veces acompañando, dándolle información, aconsellamos facer outro tipo de proteccións, como ven, máis pequenas, pero máis útiles para o propio xacemento, por unha primeira protección integral do propio entorno inmediato do xacemento e un área de respeto que neste caso, pois, xa vos digo, este está inventado, pois respetaría, por exemplo, se un túmulo megalítico que dende aquí xa non tería visibilidade, según teñen as curvas de nivel, tería visibilidade e posiblemente continuidade arqueolóxica hacia este lado. Esta é unha zona xa moi afectada de novas construccións, co cual esta zona xa eliminamos. O sea, o adaptamos á realidade xeográfica, pero non só, tamén a xeografía do pasado, a evolución do territorio que está representado na cartografía que ahora dispoñemos. E aquí teñen unha real, isto é a protección dun castro, isto é de Valdebora en Ourense, teñen área de protección integral que é o propio castro, e logo área de respeto que é esa zona perimetral, pero que nunca chega a ser en esos 200 metros. O que lles comentaba, que contribuímos nós ao coñecemento do terreno, nós estamos totalmente inmediatos aos xacementos. Eso facemos seguimentos de oficio das demolicións. Eso é moi importante, porque ás veces no casco histórico moitas das pezas aparecen reutilizadas en paramentos de demolicións. Non sei se oíron falar a famosa Calpurnia Habana que decía Felipe, que a primeira documento que temos dunha ofrenda no século II, que lle faran unha ofrenda ás ninfas das burras, apareceu demolendo un galpón dunha curtidería de coiros. Entón, por eso é moi importante fazer este tipo de controles. Aparte de que andar paseando polo casco histórico, pues tamén, se vemos unha obra que nos non informamos, aí pasou algo raro, e que non temos función de policía, se procuramos parar a informarlos que paren a obra e reconducir o procedimento para que acabe da mellor forma posible para o patrimonio e para o ciudadano. Algo moi importante tamén, moitas veces os arqueólogos municipais nos atopamos con dous mundos que son bastante distintos, a arqueoloxía no rural e a arqueoloxía urbano, e aquí nos vamos metendo en materia. Na arqueoloxía no rural, aí teñen aquí se lles traigo da provincia da Coruña, e teñen o maravilloso Dolmen de Don Bátero. Os xacementos non deixan de ser unha especie de pecios terrestres. Me explico, é unha construcción moi delimitada no espacio, aquí temos o Dolmen con súas reformas, cunhas incidencias posiblemente durante a construcción totalmente teñen esas fosas, estas gabias, pero logo para lá xa é solo natural, non é solo antrópico, xa non é xacemento, por eso falo de pecios urbanos. En cambio, a cidade non é unha cidade tal como a percibimos cando camiñamos. As cidades, sobre todo na bella de Europa, son
sucesións de cidades estratificadas polo tempo, que se van construindo ao lado dos séculos dos milenios. Eu poño 3 exemplos. Teñen Lugo, unha cidade romana construída na época de Augusto, bimilenaria. Traigo Santiago como exemplo de cidade medieval, que aparece en restos máis antigos, e por suposto lles traio Ferrol, unha cidade da Ilustración. Todas elas teñen a súa historia. A de Lugo moito máis, pero todas son cidades que se van superpoñendo no tempo. O que ocorre? Gústame moito unha metáfora que utilizo cando explico estas cousas, que é o de palimpsesto. Un palimpsesto, como me vai saber todos, non lle descubro nada, é un documento histórico que foi raspado para aproveitar, por exemplo, un pergamino. Os pergaminos eran moi malos de conseguir e moi escasos, entón, cando creían que un documento non tiña moito valor, o raspaban, escribían encima, pero por moito que raspaban, non o perciben aí, a escritura que hai debaixo. E que iso pasa na cidade histórica, exactamente o mesmo que na cidade histórica. Podemos destruir un edificio anterior, pero algo vai quedar na cimentación, na pedra aproveitada, ainda que o cambie para outro solar. É dicir, ese palimpsesto que nos vai axudar a descubrir as cidades. E aí teñen este fondo de pantalla, que me gusta moito utilizar. É un fondo de pantalla, sin máis, non é nada informativo, que a miña visión de Ourense. É dicir, temos Ourense romano, que todavía non temos un perfil significativo, pero que quero representar polo camafeo que apareceu nas burgas, o perfil medieval, o perfil da idade moderna e medieval, representado pola catedral, coas reformas de Rodrigo de Badajoz, o arquitecto este, e xa foi finalmente a cidade contemporánea, e teñen a Torre de Ourense da Relén. Pois todo este Ourense, como a Catedral de Santiago e toda a catedral, de principio a fin, non só a románica, nin a gótica, nin a renacente, está todo ese conxunto da Catedral de Santiago. Entón, eso nos fai pensar que a medida que vamos avanzando e teorizando a arqueoloxía urbana, non é o mesmo excavar solares outros na cidade que excavar con concepto de cidade. E iso é decir, para nós a cidade é un asentamento continuo dende que nace, que se vai renovando e ainda por riba habitado, e que está en construción, e que temos a oportunidade de observar como se construe. Os seus arqueólogos nese aspecto somos como moi, nos gusta moito observar, porque estamos remedando acción pasadas e estamos vendo como se van superpoñendo as cidades. Ahora, insisto, con respecto a outras épocas, pois ahora sí que protexemos os xacementos, ou polo menos registramos os estrapos. Como contribuímos á arqueoloxía urbana? Tamén, pois, unificando os métodos arqueolóxicos. Este método de excavación a matriz Harris, que se chama, como ven, un sistema de lectura bastante complexo, pero necesaria, porque as estratigrafías nas cidades son tamén excesivamente complexas. E este, bueno, é un método que deu un inglés para aplicar en Inglaterra e tal, e agora está totalmente extendido e aplicámoslo en arqueoloxía urbana. Tamén vamos registrando todos os achados. Aquí teño, por exemplo, un plano con todos os elementos interesantes. É un exemplo, por exemplo, capiteis, cimentacións monumentais, sillares almohadillados, fustes de columnas, etcétera, etcétera, que nos van delimitando un sector. E aquí teñen, por exemplo, sobre todas esas manchas vermellas que ven por aí, son restos romanos que se van conservando na cidade, e as que non están exhibidas, pois son estar protegidas debaixo dunha construcción, por si un día no futuro se reintegra, non? Bueno, llegamos, por suposto, os arqueólogos que contratan os promotores, nos lle damos información. Oye, tede cuidado que por esa zona sae tumbas, cuidado que aí había restos dunha porta e polo tanto un área de expansión da cidade en tal, ou tede cuidado que neste sector é onde mellor se conservan esas estratigrafías antigas romanas. Eso axuda a mellorar o proxecto e polo tanto son resultados do proxecto. E tamén, incluso, aínda que a excavación dea negativa, registrámola sempre.
porque unha cousa é non ter datos, pero a ausencia de poboamento tamén un dato arqueolóxico, que a cidade romana non se estenda por ali un dato arqueolóxico, que non haxa monumentos megalíticos nesa serra un dato arqueolóxico, que explicar por que os construíron lado a lado e non nesa. É dicir, a falta de poboamento tamén son datos arqueolóxicos para entender un territorio. E despois, con isto, digamos, finaliza a metodoloxía, vamos ver se cousas prácticas, este concepto global. Nos como entendemos? Decíamos que o Departamento de Arqueoloxía está manexando 3 normativas: o catálogo do que son de 2003, os plans especiais de Ourense de Seixalbo e logo a cantidade de xacementos que hai soltos por o concello: mámoas, petroglifos, castros, asentamentos romanos. Entón, para nós, un núcleo urbano é un asentamento e, polo tanto, unha unidade de xestión, pero tamén de investigación. Vamos por bo camiño Ourense, si salvo del momento non nos está dando de nada, a versión futuro da. E logo os tratamos como o resto dos xacementos. Este é un relevo que fixera aí tempo cun programa e tal. Aí ten a cidade romana de Ourense, ven ese cadradiño e abaixo, e o resto son manchas, son castros, o sea, como vamos modelando o territorio. Bueno, e agora con isto se acordan os arqueólogos da Xunta, os arqueólogos municipais chaman os arqueólogos de xestión. Eu só entendo un arqueólogo, é dicir, unha clase de arqueólogo que intenta desvelar o pasado a través das ferramentas que ten. Que ferramentas temos nós? Pois a construción e a excavación, como xestionamos. Pois poñer un exemplo. Ven o plano da esquerda, ese é o plano que delimita o plan especial do núcleo histórico de Ourense. Todo o que teñen aquí son obras, as obras que se fixeron hasta o ano. Esas obras decidiron os promotores porque tiñan diñeiro, porque comprou un edificio, porque tiñan uns cuartos carros. É dicir, é digamos, un mostreo totalmente aleatorio, que non interviron os constructores, co cual para nós é totalmente válido porque non está desviado por ninguna teoría ni nada. A partir de aí fomos tonificando os restos onde apareceron restos de asentamento romano e puden facer a primeira proposta de cidade romana. Isto anoto aquí, quero decir, vamos a ver, os arqueólogos municipais temos que resolver expedientes, pero logo a investigación é un traballo persoal. Pode non apetecer, a min apeteceme coñecer a miña cidade e poñolle moito empeño, pero isto sí que é un traballo persoal. E aquí, por exemplo, neste gráfico vamos mirando as distintas épocas. Entón vemos, fixademos algo aparentemente antes non tiñamos datos. Se os puntos máis antigos, que son estes vermellos, están nos extremos da cidade romana, nos está dicindo algo, que xa foi un espacio planificado dende o principio, que non foi un crecemento orgánico que foi crecendo cos séculos, e que xa temos que ter a idea que non é un pequeno caserio entre das burgas que isto, sino un espacio planificado xa máis grande. Isto nos van dando os datos. Eu, por exemplo, todos estes datos os vou pasando un GIS, que é un sistema de información xeográfica. Entón, aí temos sobre Ourense, e aquí temos a cidade romana, non sei se vedes ese perímetro negro, con todos os restos, distintos tipos de restos, etcétera, etcétera, coas súas cronoloxías. Pero logo superpusen tamén a cidade medieval, e vexan como a cidade romana e medieval non están así, senón así. E fíxense que curioso, esa mancha azul é que eu chamo a acrópoli episcopal, é o espacio que hai entre a catedral e o Pazo Episcopal, o que é o Museo Arqueolóxico, que non por casualidade fai de rótula, fai de cerne entre o mundo romano e medieval, e o que podemos chamar Ourense Suevo, que podemos, e todos os datos os sacamos de cruzar datos de obras, si se fixa. Temos esta xa, por exemplo, sería a cidade romana dentro do plano da cidade, e ainda faltaría a zona da ponte,
nos permiten estos sistemas de información xeográfica pues sacar perfiles, vexan como a cidade, o eixo norte-sur, a cidade romana, é unha zona razonablemente lineal, solo interrompido polo regato das Burgas. En cambio, no sentido oeste-este, empeza unha encosta cada vez máis empinada porque nace aos pés do Monte Alegre. Fíxense neste espacio, ese espacio que hai aí. É un espacio que interveu Xosé Manuel Casabella e nos chamou moita atención. Pois nese espacio, antes de que ele fixera o proxecto do arquivo histórico, hai máis un proxecto moi fermoso, como poden ver, se fixeron as excavacións arqueolóxicas, como non, que excavou Eduardo Brogan, pois ali atopou nunha esquiniña uns muros romanos da mesma época do que estábamos datando da cidade de Ourense. Fíxense as curvas de nivel, collenlle as cotas. A Plaza da Madalena, que é a parte norte da parte, digamos, extrema cidade romana, está a 136 metros sobre o nivel do mar. A esplanada da entrada do arquivo, onde estuvo traballando Xosé Manuel, está a 181. Fíxense que desnivel. Hai máis que 45 metros de desnivel. Que facía este xacemento? Que fixen precisamente con este sistema de información xeográfica foi coller un punto de observación dentro extremo da cidade romana, plantear unha posible torre de 30 metros, que é moi viable, unha torre de madeira sobre unha construcción, e que se veía aí as minas de Oira, a Ponte Romana, xacementos tremendamente romanizados como San Tomé, e toda a zona de Rezabella, que aparecía un tremendo xacemento, a parte de algúns castros. Que se vería dende a zona na que logo tuvo Casabella? Exactamente o mismo. Si se fixan, están clavadas as áreas de visión, vese prácticamente o mismo. Creo que se aforraron a construcción dunha torre que teña un punto de observación fantástico ali. Todo isto xa lle digo, todo isto hai que seguirlo comprobando, constatando, pero é cruzando datos. Outra cousa, non sei como vamos de tempo, bueno, 5 minutinhos rápidos. Esta é unha obra que foi moi querida para mí. Estas foron as obras que esta é a Catedral de Ourense, esta é a parte de arriba dos viños de Ourense, non sei se a coñecen. Entón se iban meter unhas instalacións de saneamento e acometidas de agua. Normalmente cando se fan instalacións como son acometidas de tipo lineal, o que facemos é un control arqueolóxico porque non vamos, son moi longas para facer unha excavación de tanto calado, pero claro, aquí era unha zona moi sensible. Entón, aproveitando que tiñamos cuartos tamén, tínhamos dentro do Departamento de Arqueoloxía, aínda que externalizamos, porque senón non poderíamos facer outra cousa que estar na excavación, planteamos unha serie de cuadrículas para cubrir esa escalación, e sorpresa, que nos empezou a sair aí unha tremenda estrutura que está reforzando unha cámara bufa que xa coñecíamos, pero non sabíamos a época, e que teñen a sección, e que teñen esta estrutura, esta sería a sección, este registro sería esta cámara bufa que chega aos 3 metros e pico. Non sei se coñecen a Catedral de Ourense, está, digamos, soportando unhas pendientes tremendas do barrio de San Francisco, entón toda a auga escurría para ali. Entón que fan unha cámara bufa que rodea e canaliza toda, isto fixeron no século XVIII, canaliza todas as escorrentías da catedral cara a un saneamento. E por que sabemos que desa época? Sabemos desa época porque corta o cementerio medieval, corta estas tumbas, estas están cortadas precisamente pola gavia desa cimentación, e sobre elas hai as últimas tumbas de idade moderna e as primeiras contemporáneas, moi poucas, antes de que se construyera o cementerio de San Francisco, digamos, con novos criterios da ilustración, etc. Fíxense o que é dicir, aquí é algo máis, é algo máis que xestión, penso eu. Temos que isto é unha parte exclusivamente arquitectónica do que estou moi contento.
Isto cando os constructores compraron este edificio para facer a súa sede no casco histórico, sempre hubo a noticia que se veñan asociacións para a cidade histórica, pero o planeamento do plan especial tiña, non sei se fixen aí, un pequeno rebai, un pequeno así reborde, que esta salidiña que ten aquí, e unificaba con criterios totalmente higienistas, porque decían que orinaban nesa esquina, entón rompí totalmente a alineación. Fíxense que a alineación máis perfecta ten a rúa, este edificio, logo ven esta rúa por medio, que sería este intermedio, e logo outro. Si metemos alineación, se nos iría medio da outra fachada. Nos consideramos que tanto o parcelario, porque así o plan espacial, o plan especial, pero tamén a rede viaria, o rueiro, é un ben a protexer, porque o rueiro non é máis que nada, está calculado polas alturas dos edificios. Se cambiamos a altura dun edificio, se damos máis altura, estreitamos o rueiro, e están calculadas dese modo, dende o momento histórico. E remato coas burgas, moi rápido. Cando escavamos as burgas tamén se contratou un arqueólogo externo, entre que estamos nós continuamente con ele e tal, apareceron dúas zonas, unha piscina de tipo balneario que sospeitábamos, donde había un uso ritual da auga, e outro sector totalmente distinta, donde aparecían hipocaustos, é dicir, os baños de tipo lúdico, de tipo higiénico, frente aos baños sagrados. Mentras excavamos, chamamos o equipo de xeólogos da Universidade de Vigo e nos fixeron que se chama unha testificación xeotermal. É dicir, a medida que íbamos atopando rocha, iban medindo as temperaturas e sacaron as isotermas. Fíxense que as zonas dos baños higiénicos están nas zonas frías. Sin embargo, as zonas balnearias están donde sai o manantial, donde se manifesta o Deus. Esta, que non temos dato, tamén se fixo precisamente antes dun proxecto de Casabella, que foi a primeira esplanada das Burgas, que escavou Alfredo Seara, e aínda que foi moi dificultoso, porque era unha zona moi inundada, se aparecían restos de tébulas, de elementos que si nos podían falar de algunha estación balnearia. Pois decíamos que aí é onde se manifesta o Dios. Como se confirmou? Pois pola aparición de 6 aras dedicadas todas ao Deus Rebe Anabaraigo, un Deus prerromano, indoeuropeo, que os romanos nesa cidade que están creando fan un santuario precisamente para satisfacer os novos habitantes desa cidade. Este é un mapa, digamos, de calor que se chama de concentración, coas salas de Rebe Anabaraigo de Ourense. Antes se creía que o núcleo de culto estaría aquí. Miren hacia onde se vai agora a cantidade de dedicacións a Rebe. Temos que sumar a unha máis, apareceu unha outro día nun pouco pegadinho a Ourense. Bueno, se son as 6 aras. Este sería o balneario que os romanos construíron dedicado a Rebe, o sea, sería o exterior, coa pilada das aras, o interior, coa ventana mirando. Isto, bueno, construímoslo un pouco con técnicas que dá Vitruvio, e aparte con restos de materiais que vamos atopando na excavación, ¿no? Entón, vamos a ver que salgo. Bueno, eso logo non só investigación, tamén empeza a difusión, se consolidaron eses restos. Isto sería a piscina sagrada romana, onde apareceron as aras de Rebe. Este sería outra zona de restos, onde aparecen restos de podcaustos en moi malas condicións. E logo finalmente montamos un pequeno centro de interpretación con 4 duros, donde intentamos remedar pois o ciclo da auga, explicar por que as burgas saen quentes e por que curan. E cambiamos incluso a carpintería do casco histórico para ver ben aí ao fondo unha claridade. Pois eso é que hai nas burgas, había varios túneles dende o casco histórico, e como as burgas quedaron fora do casco histórico medieval, a xente as desvincula. Incluso a mí me enfada moito os turoperadores
ten os turistas en autobús, os deixan fora do casco histórico, con as Burgas, un autobús e máis. Entón nunca se asocian co casco histórico. Este era un dos motivos porque queríamos guisar este tipo. Bueno, aquí representamos, evocamos esa piscina termal coa representación das aras, o hipocausto, e logo, por suposto, tamén a difusión, non? Isto, por exemplo, pois, aí me ten, pois, acompañando a uns académicos aquí en Ourense, vendo a exposición Ourense no tempo. Esa se fixo por cidade, aí Santiago no tempo, Coruña no tempo. Tuve digamos, a fortuna de ser o coordinador desa exposición, e o discurso histórico foi saindo de todos estes datos, todos estes discursos que lle podemos. Isto, por exemplo, visitas que lle fago a profesores, amigos. Este é un grupo de profesores de medias que lles ensinas a cidade, que os amigos académicos ven de exposición, publicacións sobre excavacións das Burgas ou pois sobre os propios orígenes da cidade. E bueno, como día aí, dende todos os ourenses, dende Ourense romano o actual, pois moitísimas gracias pola vosa atención. Moitas gracias. Queren facer algunha pregunta, ainda podo falar algo. Sí. Hola, boas tardes. Bueno, que cámara bufa, si en Ourense alguén privado usa tamén as Burgas de agua quente? Vamos a ver. Terceira, o sea, que si se usa a tecnoloxía moderna, por exemplo, os satélites, que poden presionar incluso debaixo do suelo, a inteligencia artificial para aproveitar conhecimentos novos. Si, vamos a ver, en canto primeiro, a cámara bufa. A cámara bufa é un conduto en zonas, isto é máis ben un tema arquitectónico que arqueolóxico. Cando teño moitos problemas de humedade, baixan todo unha gavia, unha zanxa, digamos, hasta máis baixo do nivel freático para recoller auga e desviala. Eso se o fixeron cando se colmata a Catedral de Ourense planimétricamente, é dicir, cando acaban a Capela do Santo Cristo, cando acaban o deambulatorio de peregrinación, Sano Renacemento. Entón, unha vez que dan por terminada a catedral, fan esa cámara bufa. Esa é unha, non? A outra era porque si os particulares poden utilizar auga das Burgas. Hai un edificio que usa de calefacción, creo que o teñen que solicitar a Xunta, a industria ou algo así. Hai un edificio enorme ao lado das Burgas que as utiliza. Están tendo problemas cos serpentines e todo isto das caldeiras, das concrecións, pero creo que hai métodos. É posible, non sei como é o trámite, pero é posible. Terceira pregunta, o seu radar para utilizar en espacios abertos, si, no campo, nun campo de millo, pero o problema que ten a cidade é que as estratigrafías urbanas son tremendamente complexas e pode cantar un muro que é simplemente unha gavia de saneamento feita pois no século XIX a unha profundidade máis alta pois que os niveis máis baixa que os niveis medievais, e entón é moi difícil para nos interpretar eso, a non ser que apareza pois, imaginemos que demos cun gran sartego dun obispo non coñecido coa súa tampa metálica de bronce, pois eso sí, pero para o mundo urbano é complexo. Bueno, se non pregunta nada máis, vamos a continuar con este ciclo de arqueoloxía urbana das cidades, investigación nas cidades. O próximo día non nos perdan, o día 22 ven Enrique González, se me vai Quique porque foi compañero de promoción e estudiamos xuntos, que é o arqueólogo municipal de Lugo. Bueno, Lugo, a cidade de Augusta, bimilenario, non nos perdan.